Ola, moi bo día a cantas persoas nos vedes e escoitades. Eu son Manolo Regal Ledo. Eu son Modesta Campo. Eu son Cachín. E os tres formamos parte da Delegación de Pastoral Rural da nosa diocese. Pois ben, queremos presentarvos a programación da nosa delegación para o curso 25-26. Compónse de 3 actividades, coas que queremos contribuír a animar a vida relixiosa e civil das nosas parroquias, especialmente das parroquias rurais. Ben, a primeira actividade vai ser compartir con todas as persoas que traballan na animación das parroquias o documento sobre a realidade das parroquias rurais, que o ano pasado preparamos un grupo de 17 persoas, curas e leigos e leigas. Ese documento consta de 15 puntos breves, que van presentando diversos aspectos da realidade rural. E van acompañados de posibles accións, tamén, para avanzar no que cada punto propón. Ofrecemos logo ese documento e se algún cura, algunha unidade pastoral, algún ciprestado quere que lle vayamos explicar ou comentar ou falar dos temas que se abordan nese documento, pois, bueno, estamos dispostos a acudir. Non tedes máis que chamar ao meu teléfono, o teléfono de Manolo Regal, e xa nos organizamos para a cousa. A segunda actividade que propoñemos deste curso pois será organizar o Día do Mundo Rural, o San Cidre ou Sidro, nunha parroquia da nosa diocese. Xa temos falado coa parroquia de San Simón, de Vilalba, onde celebran unha festa anual precisamente polo San Cidre. E é posible que sexa ali onde celebremos tamén o Día do Mundo Rural. A data sería posiblemente o 16 de maio, sábado. Avisaremos con tempo para que quen o desexe poida participar nesta celebración. E tamén mandaremos material para celebrar ese día en cada parroquia ou unidade pastoral, se así o preferides. Ben, e a terceira actividade consistirá en mandar por toda a diocese materiais diversos que podan enriquecer certas celebracións religiosas que normalmente vivimos con máis intensidade. Pois Nadal, Semana Santa, festas parroquiais, celebración de difuntos, celebracións de primeiras comunións, etc. Estes materiais mandaránse por correo electrónico, para que logo cada quen escolla e aproveite o que mellor lle pareza. Ben, e máis nada, no nome de toda a delegación, ánimo e bo traballo para que o rural teña vida, no relixioso e no civil. Ben unidos o civil e o relixioso e o civil. Graciñas por escoitarnos. Bo día. Bo día a todos. Bo día.